O Grupo Municipal de Gañamos está moi preocupado polos prexuizos que van a causar os grandes recortes efectuados no orzamento de 2019 polo Partido Popular. Está claro que estes recortes de case 1 millón de euros son obrigados polo novo plan de axuste económico para intentar sacar ao Concello de Mos da ruína económica onde nos meteu o Goberno da Leva. Pero non é de recibo que estes recortes se concentren en educación e benestar social, mentres se manteñen case intactas as partidas para propaganda, festexos e demais salaos onde soan os frases electoralistas. A partida de benestar social sufre un recorte de 139.000 euros. Desaparecen programas como a colaboración con Asomamos ou o programa Familia. Algo tan importante como a axuda á dependencia, un pilar básico do noso benestar social, sufre un recorte de 33.800 euros. Estas cifras poden parecer menores, pero para un concello pequeno como Mos representan un drástico recorte que vai a repercutir na calidade de vida de moitas veciñas e vecinos, convertíndose en un drama para as familias máis necesitadas. A outra partida sobre a que carga gran parte do recorte é a de educación, cunha baixa de interanual de máis de 125.000 euros. Non foi falta lembrar as nefastas consecuencias no futuro que ten deixar de invertir na ensinanza. Dos recortes en educación, o que máis nos preocupa é o que se realiza en limpeza e mantemento. Un recorte que ascende a máis de 22.000 euros. Recortar no servicio de limpeza e mantemento dos colexios pode ter consecuencias máis aló das meramente estéticas. E a falta de limpeza e higiene pode ter consecuencias sanitarias perxudiciais para a saúde das cativas e dos cativos de Mos. Por eso le pedimos ao Goberno Municipal da señora Lévalo que rectifique, que non cargue os recortes sobre estas dúas partidas básicas para a calidade da vida dos veciños e vecinas. Recorte en festas, recorte en saraos, recorte en propaganda.